Estamos xa para afrontar a última fase do programa. Quedannos 7 minutos, máis ou menos. Dícenos Saúl Santín a través do Twitter que o que fai falta é un partido galeguista de centro-esquerda no que poidan integrarse desde liberais a socialdemócratas. Eso ten algunha explicación? Tradúcenos vostedes en algo concreto ou... Sí, eu creo que eso é a clave. Eu creo que é o espacio que está neste momento libre, é dicir, hai unha esquerda clásica e, digamos, de corte partidos estatales, Izquierda Unida, PSOE, unha esquerda que está ocupando incluso o propio BNG neste momento, e eu creo que hai un amplio espacio de un nacionalismo democrático socialmente transformador que abarque desde esa socialdemocracia, digamos, ou esquerda, hasta ese galeguismo que está aí, latente na sociedade, moitísimo neste momento que votou incluso o Partido Popular, e que está aí, e que é galeguismo, e que, sin embargo, é intelectualmente, digamos, nacionalista. Eu creo que ese é o espacio deste partido que se debe crear. Vamos a ir a unha última reflexión por parte de cada invitado, pero antes quero apelar outra vez ao profesor Quintana, que escribiu e afondou na personalidade de Ramón Otero Pedrallo. Foi maltratado por un nacionalismo moderno, Otero Pedrallo? Non, eu creo que maltratado non, máis ben obviado, quero dicir. O nacionalismo contemporáneo centrouse moito en Castelao, e, en todo caso, Alexandre Bóveda. Por outra parte, é lóxico, quero dicir, Castelao, dado que era un político dunha fasquía de centro-esquerda, que chegou a ter esa fasquía, pois era, e dado o seu papel de referente e autor da Biblia do galeguismo, como era sempre en Galiza, era normal que se convertira no referente. E Otero Pedrallo, en cambio, non era un doutrinario, non ten un gran libro teórico ou de contido político, mas ben, era un literato cunhas ideas políticas determinadas e pertencía ao sector conservador do Partido Galeguista, polo tanto, digamos, é máis ideolóxicamente non utilizable, pero maltratado non creo, en todo caso ignorado. Ben, señor Carballido, última reflexión. Última reflexión, eu creo que o nacionalismo hai futuro, moito futuro. Outra cosa é como se organizan as forzas políticas para encauzar ese futuro. Eu creo que está nacendo, digamos, está agromando novas cousas que con capacidade, que deberían ter capacidade de atracción a toda esa xente que algún día apostou por estas forzas e que deixouno por alguna razón, non era atractivo a fórmula que había, e debemos crear algo fora que sea atractivo para captar isto. E, sobre todo, que veñen moi duras, o señor, se digo, as políticas ultraliberais do señor Feijóo e do señor Rajoy, e aquí, efectivamente, temos que reaccionar, pero, desde logo, non creo que con modelos de frontes, sino con modelos de partidos ou organizacións alegres, divertidas, serias, pero con capacidade de credibilidade e, sobre todo, que a xente diga, pois, hai posibilidade, claro, creo que sí. Doña Yolanda? Sí, eu remato como comecei. Sigo pensando que estamos nun momento de ilusión, de verdade que sí. Haberá algúns que traballemos na construción deste novo referente, haberá outra xente que necesite que pase un tempo para visualizar máis explícitamente as cousas, porque hai xente que necesita realmente visualizar algo, un partido serio no que poder traballar. Eu sigo convidando a todo o mundo a poder participar, porque sí que creo que hai moito máis dese 25% de nacionalismo que na época das sondaxes do bipartito se comentaba. De verdade que penso que hai moitísima xente que non nos sabe e é nacionalista, polo tanto, esa xente está convidada a participar na creación deste novo proxecto político. Señor Iglesias. Ben, dicía un compañero outro día, Monxardín, concretamente, que hai moita vida fora do nacionalismo que é nacionalista. Eu creo que neste momento hai que facer un pouco o que decía Sierra, facer un programa político que aborde os reales problemas que ten este país, que non son poucos, o do rural, concellos, etc., e despois facer unha oferta seria buscando liderazgos e, sobre todo, tratando de dar unha imaxe deste país que sea a caída escoitando a xente, porque hasta este momento a maioría da xente non nos escoita a nós. Señor Sierra? Sí, bueno, eu insistir un pouco na cuestión de que eu entendo que o nacionalismo ten sentido porque
parte dunha sociedade que ten, desde o punto de vista antropolóxico, un sentido identitario bastante máis profundo do que a veces que queremos aceptar. Por tanto, eso lle dá un caldo de cultivo a unha sociedade. Despois, porque o nacionalismo pode articular procesos políticos con modelos organizativos adaptados aos tempos de hoxe que den sentido, ilusión e esperanza a toda unha sociedade que sí espera que se vertebren adecuadamente esas forzas nacionalistas. Pero, finalmente, esas forzas nacionalistas, ao marxen do modelo frontista, tampouco poden atomizarse en 27 mosaicos, sino que teñen que, lógicamente, a obrigación de establecer unha converxencia, un diálogo constructivo para crear esa forza alternativa necesaria. Gracias, señor Quintana. Sí, bueno, eu neste aspecto estou escindido internamente. É dicir, como estudoso son moi realista e, por tanto, tendente ao pesimismo, como cidadáns quero ser optimista e animo os aquí presentes a que leven adiante o seu proxecto e teñan éxito. Señor Blanco. Logo de poñerlle a trancos a ilusión non só desarvos o millor, que consigades alo menos un por cada provincia, porque Galicia necesita un nacionalismo forte, todos vos necesitamos, sobre todo, xente con ilusión, ¿no?, que queira facer cousas. Bueno, pois chegamos ao final, estamos ao borde das 11:30 da noite, acabou o programa, acabou o debate sobre o nacionalismo. Agradecer a todos os participantes a súa presencia. Xa o fixen ao principio, remato outra vez ao señor Blanco de xeito especial, pois porque foi o que fixo o esforzo máis considerado con nós. Esperamos, sí, pero veu dende lonxe, esperamos velo algunha vez máis por aquí. Estuvemos encantados de que o fixese. A todos vostedes agradecerlles a súa confianza e a súa presencia detrás dos monitores, aos técnicos e tamén a Ixiña. Boa noite, hasta o próximo xoves, que descansen.